Viaxamos ata Palas de Rei para coñecer a igrexa de Vilar de Donas, monumento nacional desde o 1931. Situada a 6 km da vila, alzase este templo pertencente ao antigo mosteiro de San Salvador, onde só residían mulleres, de aí a Donas no seu nome. Foi fundada no século XII pola familia Arias de Monterroso, logo pasou a ser propiedade da Orde de Santiago, encargada de protexer o camiño e os seus peregrinos. No interior da igrexa de orixe románica están os sepulcros de varios cabaleiros desta orde. Destaca tamén as pinturas murais góticas creadas para conmemorar o Xacobeo de 1434. Nela representase o Arcanxo San Gabriel, a Virxe María e os reis da época Juan II de Castela e María de Aragón e o seu fillo, o futuro Enrique IV.